usar 618-388-087. Agardamos por todos e por todas vos, igual que tamén agardamos que aquí a amiga Paula de Mesía hoxe marche daqui por todo o alto e que marche co bote que temos en xogo. Un bote que está nos 41.800 euros. Vamos, Paula! Que hoxe pode ser o día, A ver, aínda que non sexa o bote, polo menos a ver se levamos algo. Esperemos que sí. Aparte, xa sabes que vas ter 5 preguntas que responder e por cada unha delas levará 100 euros. Se contesta correctamente as 5, o total do premio. Todo o que hai no bote, un bote que vai depender destas 5 categorías. Hoxe xogamos con xeografía, medicina, televisión, literatura e tecnoloxía. 60 segundos por diante e 41.800 euros en xogo. Paula, preparada? Preparada, veña. Veña, pois moita sorte. E tempo. Xeografía. En que cordilleira nace o río Ganxes? Paso. Medicina. Que zona da cara se inflama nunha blefarite? A mandíbula. Non é correcto. Televisión. Como se chamaba o concurso con matrioscas que presentaba Rodrigo Vázquez na televisión de Galicia? As matruxas, non? Paramos o tempo. Paramos o tempo. Perdona que me ría que esta non me esperaba eu así. Claro, eu as matruxas daría xa por boa. Moita xente chamaba as matruxas. Eu víao ás veces e chamáballe así. Pero, es claro, que a xente queda para ver as matruxas. Pero, igual tamén a xente queda para ver os chanzos, pero claro. Xa. O nome do programa era un nome concreto, non é moi complicado, dalle unha voltiña, a ver se nos ven aí a cabeza. De momento, ainda nos queda moito tempo por diante. Saberemos agora o que hai en literatura e en tecnoloxía, son as categorías que nos quedan por coñecer. Ainda quedan casi 40 segundos, quedanos moito tempo por diante, Paula? Vale. Continuamos? Sí. Pois veña, sorte e tempo. Literatura. Que presentadora da televisión de Galicia gañou o premio Xerais coa novela A Culpa? María Mera. Non é correcto. Tecnoloxía. Que rede social fundou Mark Zuckerberg en 2004? Twitter. Paramos o tempo. A falta de 21 segundos. Veremos se Twitter foi a rede que fundou Mark Zuckerberg en 2004. En literatura dixeches María Mera. Non é María Mera, buscamos aí a compañera da TVG, a presentadora, que escribiu e gañou o premio Xerais coa súa novela A Culpa. Seguimos dando voltas, que hai máis de 20 segundos por diante e hai posibilidades de levar cartiños, así que concentrada, Paula. Continuamos? Sí. Tempo, non é correcto. Xeografía. En que cordilleira nace o río Ganxes? Non sei. Cantábrica. Non é correcto. Medicina. Os ollos. Ai, non é correcto. Televisión. Silvia Jato. Que Silvia Jato? Non é correcto. Literatura. Silvia Jato. Aí non, pero tampouco é correcto. Tecnoloxía. Pasas. Xeografía. Paso. Ai, leámonos Confundín demasiado. dúas preguntas. Que mágoa, Aplausiño aí para Paula, que o intentou. Mágoa. A cordilleira do río Ganxes. O río Ganxes está na India. E na India o Himalaya era a opción que estábamos a buscar. As pálpebras son o que nos inflama se temos unha blefarite. María Solar foi a compañeira que escribiu esa novela, a novela A Culpa. Facebook foi o que fundou Mark Zuckerberg. E o programa das bonecas, alá ti, non che sabe, non? Pois ti verás, eu non che vou dicir. Ti verás, ahora sí. Ahora ti verás. Pois ímonos ver para a partir da hora fora dos platós de televisión. Hoxe remata aquí esta día tamén de Paula, que marcha sen cartiños, pero con este aplauso, co cariño de toda a xente. Gracias. Ben xogado. Foi un placer terte aquí esta semana. E para futuros concursantes e para xente da casa, no próximo Atrápame máis billetes. Xogaremos por 42.200 euros. Non o perdades. Ata a festa!